Ese sí. Non toleis, sabedes que mi Asterix e Obelix? Xuro que se acaba de ver onde o baño. Tranquila, tranquila, xa pasou. Anda, cale senta, eu vou sentarche mala primer, deixa de dar espectáculo. Xuro che que os vin. Tranquila, cala e senta. Acaban de presentar a obra de títeres dos da nosa clase. Está a reventar tu facción. Ven conmigo, fai un favor, venga, séntate e fruta, que xa está a piques de comenzar a música. Biches, aí os están, e logo aí o meu. Eran estes, son os protagonistas da obra. Queredes saber que fan polo cole? Sí. Pois ollos abertos e oídos atentos. Con vos teño gusto de presentarvos a obra Celanova tamén ten pocións máxicas. Un aplauso. Dígoche que non, aquí non é. E fora poñía Curros Enrique, pero aquí só vin rapaces e xente nova. E nos estamos buscando un ancián de miles de anos. Vistes vos alguén así por aquí? Non! Asterix, esta xente toda non serán romanos invadindo? Romanos? Non creo. Teñen cara de boa xente e pacíficos, de non ter pelexas nunca. Pero imos preguntar. Vos sodes romanos? Sodes tan grande e tan cagalán. Pero entón quen son? Onde estamos? No colexio de Celanova. En Celanova, genial, imos ben. Entón, estamos chegando ao noso destino. Coñecedes a Currelix? Non. Ninguén? Estes non teñen pinta de saber nada, teñen pinta de estar o día xogando ao forno. O burlas ti, estive investigando e estamos nun colexio, o sitio onde se aprende todo, son xente inteligente. Mira, ali está o conxerxe, imos preguntar, fixo que el sabe. Hola, meu señor. Hola tamén. Permítame presentarme, somos dous galos. Dous galos, pois o entroido xa posou. Xente de Celanova non sodes, que non vos coñezo. Esas pintas con plumas na cabeza, a verdade case parecedes galiñas. Somos galos de Francia. Vaya galos máis feos hai por Francia, son xa máis bonitos que te miña nai no curral. A ver, dígame, que queren? Estamos aquí porque temos unha misión. Unha misión, buf. Estamos chos, estes están perdidiños da cabeza. Estamos buscando a Currelix de Castro Mao, o castro daqui de Celanova. Sabe onde podería topar? Pois eu o Castro Mao non coñezco a ninguén, e ao menos non me sou. Pero igual a señora Xuliana, que vive na casa de frente, pode vos dicir, ten moitos anos e coñece a cantos veciños hai alrededor. Vayan e peteñen a porta e chamen por ela, que eu teño que repartir uns papéis polas clases. Claro, home! A ver se este home non se equivoca e Xuliana pode axudarnos. Esta misión está sendo ben complicada. Imos probar sorte. Xuliana! Xuliana! Esta señora está xorda de tudo. Axudádenos a chamar por ela, por favor, rapaces. Xuliana! Xuliana! Deus santo, pedazo de berros. Quen morreu? Quen son vostedes? Somos galos. Galos? A xente nova cada día máis rara, pero galos, os galos non lle faltan. Galos de Francia, señora. Pois para ser estranxeiros falan bastante ben o galego. Déxese de contos, estamos preguntando por Currelix, veciño de Castro Mao. Sabe onde podemos atopalo? Castro Mao, no Castro. Sí, Castro Mao, aquí en Celanova. Vimos do colexio porque vimos que poñía que ali vivía un tal Curros Enrique.
e pensamos que podía ser da familia, pero Currelix non coñece. Pero rapaces, no castro só quedan pedras, ali non vive ninguén hai anos. De todos modos, para que o buscan? Que lle queren? Misión secreta. Pois pensaba que podía lembrar algún veciño con ese nome que me din, pero sendo unha misión secreta, secreto será o seu paradeiro. Pregúntenme estes rapaces e deixenme en paz. Vale, está ben, pero prométome que non lle vai contar a ninguén. E vos tamén, rapaces, prometido, sí ou non? Sí! Sendo así, traemos unha poción máxica que ten superpoderes, que nos permite ganar as loitas aos romanos. Pero é un segredo, o noso druida Panoramics é o único que coñece a receita, pero vai maior. Está vello bellísimo. Ten os seus anos e non quere morrer sen que Currelix, que é un parente del, coñeza o seu segredo e poida conservar esa información. Só así poderemos seguir vencendo aos romanos. Estes tolearon como a cabras estanques e poción máxicas e son galos. Isto cheira matimo. Fora xente de mala fe, fora superpoderes, din receitas, fora, fora. Agora sí que estamos ben. Que facemos agora, A quen preguntamos? O Bélix, estamos acabados. Se non topamos a Currelix, o noso segredo morrerá con Panoramics. Que agobio! Déixate de agobios e vamos encher agua arriba. Teño fame, teño moita fame. Cala xa, está ben, imos buscar onde comer. Non sei que tal se come aquí por Celanova. Hai comida rica por aquí? Sí! Mira, Bélix, estamos de sorte. Teñen razón, aí mesmo hai un restaurante. Xabarí, rico xabarí. Escoito, Bélix, estamos a miles de kilómetros da casa. Seguro que aquí fan outras comidas. Pois cheira que mete medo. Teño fame, teño moitísima fame. Imos entrar, pero compórtate, senón vas seguir desconfiando de nós e nunca atoparemos a Currelix. Teño moita fame. Benvidos, señores, que van a tomar? Xabarí, rico xabarí. Como, xabaril, aquí estamos fartos deles. O selle está por faltar as patatas e no millo. Non deixan unha leira. O de Xinzo botan fumo. Son vostedes de Xinzo? Déixame falar a min, trapalleiro. Non, señora, somos franceses. Non lle faga caso ao meu compañero. Que teñen de comer? Hoxe, como poden ver, temos cocido. Que teñen cocido o xabarí? Va, asco, eu quero asado. Cocido. Aquí que están todos a dieto. Eu quero estar así gordiño. Mirade que barriga máis xeitosa. Anos de traballo, miles de kilos de xabarí aquí dentro. Tráianos un prato a cada un dese cocido. Escoita, Bélix, onde metiches o papel da nosa poción máxica? Non viñemos só a Celanova para comer. Está ben guardada, aquí o ladiño dos cartos. Ahora só quero comer. Sé que cando tes fame non se pode razonar contigo. A ver se traen pronta comida e volves en ti. Pois insoportable. Aquí teñen, bo proveito, ou como din vostedes, bon apetit. Miña nai querida, se está dieta dos galegos, abstense non volvo a Galia. Chorizo, xamón, orellas, cachucha, estes comen o porco entero dunha vez. Eu que pensei que era moi tragón, como papá neste de Celanova. Come tranquila e respira, ainda vas a afogar. Espera, Currelix, onde debo estar metido este home? Non podo comer co desgusto. Non te preocupes, xa papolo tamén o teu. Non sei como tes estómago para papar así. A mí iso me dá voltas de preocupación. Mira, acaba e paga, non podemos perder tempo. Vou aproveitar para ir a tomar. Tantos desgustos. Ai, miña barriguinha, ai! Señora, por favor, cóbreme, estaba todo riquísimo. Son de 18 euros. Tome, quede co cambio. Pero, señor, aquí dame máis do que eu lle pido. Todo para vostede, este cocido ben merece isto e moito máis. Vostede verá, pero graciñas.
gracias. E anda, farase noite. Colle o papel da pócima e a ver se damos dunha vez co demo de Curreles. Asteris, dime que non me vas matar. Que pasou? O papel. Que papel? O papel, a pócima, a receita. Dime que non a perdiches. Pois non, tranquilo, non o perdí. Ah, menos mal, non o Bélix, pero non me deas esos sustos. Non o perdí, pero eu non o teño. Non te estreses, home, mira por o lado bo. Xa non temos traballo de topar a Curreles. Podemos aproveitar a tarde para visitar Celanova. E ademais, na nosa aventura coñecemos un montón de nenos e nenas divertidísimas do Curres Enrique. O Bélix! E o máis importante, comemos un cocido polo cadidei de propina camareira do bar, o papel de Curreles, porque total pensei, este cocido sí que é unha boa receita, que dá máis que superpoderes. Con el non hai romano que se nos resista. Espera que te pillo, Bélix, eres un irresponsable.